O Unión superou nun derbi rifado ao Abanqueiro. O Valiño perdeu ante o Caldas e a Esteirana afástase da loita pola permanencia logo de caer co Tordoia. A primeira futcal avanza e esta fin de semana disputouse a súa 26ª xornada. Non foi produtiva para todos os equipos da comarca, xa que só o Unión conseguiu sumar puntos no seu casilleiro. E foi no derbi comarcal no que se enfrontou ao Abanqueiro. Os da Charca precisaban puntos para coller marxe co descenso e amosaron unha gran versión en Vista Alegre, complicándolle as cousas ao terceiro mellor equipo do grupo 5. Os rianxeiros ensinaron sobre o verde porque son os terceiros da táboa e puséronse por diante co gol que Sergio Neto anotou aos 13 minutos de xogo. Pero os locais despregaron un fútbol directo para topar o camiño á portería rival e encontraron o premio a media hora de xogo, tanto que levou a firma de Brais Outeiral. El mesmo foi o encargado de darlle a volta ao marcador co 2-1 que subiu o marcador no 43. José Luis González introduciu cambios no conxunto vermello para recompoñerse, pero a Abanqueiro non iba a poñelo fácil. O muro local impediu a reacción dos dasados ata que no 79 Sergio Neto atopou o oco para poñer o empate. Os intentos do Abanqueiro por deixar un punto na casa non deron os seus froitos, xa que Unión, emborcado ao ataque, deulle a volta de novo partido co terceiro tanto da tarde de Sergio Nieto. Hat-trick que vale 3 prezados puntos para Unión, que permanece terceiro e amplía a súa diferenza co cuarto a 9 puntos. O Abanqueiro, que firmou un gran encontro, é 13º e ten 5 puntos de marxe co descenso. O Valiño non puido sumar o seu terceiro triunfo seguido ao caer na casa ante un acertado Caldas. Os de Cabo de Cruz querían manter a súa xeira para ter un maior colchón coa zona perigosa, pero os pontevedreses arrebataron o soño. 2 acertos en 2 minutos prácticamente seguidos deixaron sentenciado o choque. No 34 e no 36 o Caldas bateu a portería local para poñerse por diante nun duelo equilibrado sobre o verde. Iván González apostou por novos xogadores no segundo tempo na procura dun cambio de aires, pero o gol do Valiño non chegou. 0-2 final, derrota dos crucenses que se manteñen 15º con 25 puntos, 4 máis que o Amanecer, que marca o descenso. Mentres que no grupo 2 a Esteirana non puido co Tordoia. Tan só pasarán 10 minutos do choque cando os visitantes se puxeron por diante logo de converter unha pena máxima. Os muradáns buscaron empate, sen éxito, e no 45+2 o Tordoia fixou máis grande a ferida co 0-2. Adán Vara introduciu cambios na segunda metade, pero o gol local seguía sen chegar, e o Tordoia aproveitou outra ocasión no 69 para poñer o 0-3 final. Nova derrota da Esteirana, que se mantén último do grupo 2 e ten a permanencia matemática a 9 puntos.